Vale, ahora a explicación das mocións en función da súa tipoloxía, do que falamos outro día, que dicen mocións de valores, mocións de política e mocións de efectos. Unha moción de valores sería: esta casa considera que o Estado ten dereito a reter o talento que forma. Unha moción política sería: esta casa mataría os primogénitos barrocos israelitas. E unha moción de efectos sería: esta casa cree que a Unión Europea sería crisis. Con esa diferencia é que as mocións de efectos presentan-nos unha afirmación e temos que decir se é certa ou non. Non ten media complicación, pero a verdade é que non se suelen usar demasiado. Este tipo de debates non suele haberlos, non se suelen presentar este tipo de mocións. Mocións de política é: ante un status quo, imos levar a cabo unha medida ou unha política e que cambie algún deses elementos. Vale. E logo están as mocións de valores, que son nas que discutimos se certo comportamento, certa acción é boa ou non, ou se existe un dereito ou non. Son mocións que están máis basadas na ética. Vale. Quedanos claro esta clasificación? Sí? Vale, conversísimo outro día. Así está feita esta clasificación, pero hai veces que certas mocións non son tan claramente dun tipo ou do outro, senón que poden estar nunha zona gris intermedia. Vale, entonces, as mocións de valores, as primeiras que temos hoy, as mocións valorativas, son, por exemplo, esta casa cree que, ou esta casa arrepíntese, esta casa condea, esta casa aplaude, non sei por que digo outras respostas. Entonces, por exemplo, unha moción valorativa, para que o teñamos claro, sería: esta casa cree que a actual xeración de alemáns non debería pagar impostos nin ningún tipo de reparación polas atrocidades cometidas no pasado polo réxime nazi. Vale. Entonces, se nos presentan esta moción, nós non temos que levar a cabo ningún tipo de política. Non temos que explicar como faríamos ou deixaríamos de facer que a actual xeración de alemáns pagara os impostos. Vale. A moción que requiere justificación, que probemos que é legítimo, é dicir, temos que probar por que o feito de que os actuales alemáns non paguen reparacións as atrocidades nazis é bo, é algo legítimo, é algo que debemos abrazar. Vale? Entón, non temos que falar de como se debería acabar a política, senón se esta é boa ou mala en esencia. É outra diferencia moi importante con académico, sobre todo cando falamos de mocións valorativas. Moitas veces, cando estamos en académico, preséntasenos un problema. Por exemplo, isto mismo, se isto fora BP, se isto fora académico, debe a coerción de alemáns, o equipo a favor, o equipo en contra, perdón, estaría en contra desta medida. E o equipo a favor, moitas veces, o que farían académicos sería dicirlle: vale, o sea que vostedes non queren levar a cabo esta medida. Entón, queren explicar como vamos a solucionar os problemas daquelas víctimas das atrocidades nazis. É un tipo de resposta que o favor suele dar moito en contra, porque un contra en académicos moitas veces pídese algo máis que negar, senón que presente un contraplan. Vale. Nas mocións valorativas NP, isto non se trataría, o sea, o en contra non ten a responsabilidade de decir como hemos solucionado o problema da xente que sufriu esa no pasado. Solamente temos que falar de se isto é bo ou malo en esencia, vale? De se, efectivamente, a actual xeración de alemáns debería ou non para os seus impostos, e non debemos que falar de como se vai reparar as víctimas, nin de se a política, como se debería a cabo, etc. Queda claro? Vale. Pero unha cosa, e si aún así el otro equipo va y me lo pregunta, que le digo, esto es una evaluación valorativa y no te tengo que presentar un contraplan. Sí. Ah, vale. Efectivamente. O debate non trata eso. Vale, outro tipo de moción valorativa. Esta casa arrepíntese da creación do Estado de Israel. Non se ten que debatir sobre se na actualidade debería existir ou non o Estado de Israel. E non temos que falar de posibles alternativas, só de se o feito en cuestión é positivo ou non. O sea, temos que viaxar ao pasado e decir: esta acción que se cometeu no pasado é boa ou non. Vale? E non temos que falar de se actualmente debe existir o Estado de Israel ou non, ou de se vamos levar a cabo unha política para deportar a todos os israelís a algún outro país. Vale? Outro tipo de mocións valorativas que siguen este patrón sería: esta casa aplaude a proliferación de cancións que popularicen a sexualidade femenina asertiva. Esta casa cree que en países con pasados coloniais a creación dos símbolos nacionais debería centrarse máis nos elementos comuns da sociedade que no relato da diversión da anterior opresión. Esta casa cree que ter fillos biolóxicos é inmoral. Todas as mocións que están poñendo aquí son mocións reales que xa houve en algún torneo, vale? O sea, non me estou inventando nada. Tamén é porque vos vayáis familiarizando co tipo de mocións que poden ter nun torneo. No torneo de PES somos conscientes de que hai muchísimos novatos e imos tentar
facer mocións que non se sean demasiado complicadas, porque evidentemente se o teu primeiro torneo e tes 15 minutos non tes tempo para, por exemplo, facer a segunda, que foi a moción das semis do último campeonato mundial de danza. Vale, esas son as mocións valorativas, vale. E logo están as mocións de política, son outro tipo principal que vos ises topar, que son mocións nas que nos presentan unha medida para cambiar o status quo. E normalmente recibe un plan, modelo, proposta ou unha explicación de como levaríamos a cabo este cambio. Por exemplo, esta casa discriminaría positivamente os convictos no acceso a función pública. Vale, entón, temos un status quo no que, por un lado, non existe ese privilexio, esa discriminación positiva, e existe unha serie de problemas no status quo. Entón, nós, por exemplo, definimos discriminación positiva como ex-convictos xente que estiveran na cárcel, función pública e empregos do Estado. E esas serían as definicións. E logo, aparte, está o plan, que sería como imos a facer. Pois, por exemplo, nos exámenes, nas oposicións, a xente que se xeres convicto, vamos a sumarlle 0,5 puntos máis no examen. Vale? Por poñer non sei. Eso sería o plan. Vale. Entonces, vamos a revisar o plan. As definicións son aclarar os términos para poder levar a cabo o debate, e o plan sería a concreción de como levaríamos a cabo esa política, esa medida. Vale? Claro? O sea, estamos marchando mal. No. ¿Preguntas sobre esto? ¿Queda claro? Vale. Vale, entonces, os planos ou as propostas. O primeiro que temos que facer nunha moción de política é atopar cal é o problema que existe no status quo. Vale. Por exemplo, nesta moción, o primeiro que temos que facer, cando sepamos xa que moción de política, é saber cal é o problema do status quo. Por exemplo, a xente, unha vez sale da cárcel, ten moitos problemas para conseguir un emprego porque ten un estigma, e iso non fai máis que perpetuar esa situación e que non poidan reinsertarse na sociedade. Vale. Atopamos cal é o problema do status quo. Entón, atopamos por que ten sentido levar a cabo esta medida. Vale. O sea, cando levamos a cabo un cambio no status quo, é porque hai algo no status quo que non funciona. Eso é o primeiro que temos que identificar. Vale? E logo presenta esa solución, que sería o plan. Solamente algo é un problema na medida en que podamos presentar unha solución. Vale, o sea, se unha moción como esta, e nos decís que cal é un problema do status quo, pois un problema do status quo é que, eu que sei, a xente morre. Vale, pero aí non é a solución porque nós non podemos poñer unha solución a ese problema, vale? Por unha enfermedad así, non? Claro, estou dicindo que cando un problema é algo para que non existe solución, non o poñades como problema no status quo, vale? Porque a vosa solución ten que solucionar ese problema, vale? Entón, identificamos o status quo, identificamos cal é o problema polo cal temos que levar a cabo esta medida. Entón, o seguinte que temos que ter en conta é que o noso plan ten que ser necesario, viable e solvente, que son así moi tal, pero simplemente é dicir que efectivamente existe un problema, que podamos levar a cabo o noso plan, que non sei se é super utópico ou super irreal, é que se solvente que efectivamente solucione o problema. Vale. O sea, porque se identificas moi ben un problema, propós unha solución para ese problema, pero despois, esa solución que ti propós non soluciona un problema de verdade, o sea, por exemplo, se a discriminación positiva non vai facer que esos ex-convictos se reinserten na sociedade, non ten sentido o teu argumentario. O sea, carece de sentido. Logo, simplemente, eso. Para elaborar un bon plan, deberíamos detallar cousas como quen, o como, o onde, o cando, o porqué. Quen o vai facer, pois, o Estado, como, dando 0,5 máis, onde, pois, no marco deste debate, cando, de agora en adiante, ata sempre, ou de agora en adiante, ata dentro de 10 anos, etc. O que máis nos convene. Por qué? Porque existe un problema, porque se pode representar na sociedade, etc. Vale, entón, o que vostedes que quedar, as mocións de política, tens que identificar ese problema, tens que ter en conta que o seu plan ten que ser necesario, solvente, viable, solvente, é dicir, que se xa necesario, que se xa realizable, que non se xa utópico, e que efectivamente solucione o problema. Vale, claro isto? Vale. Pois agora, íamos falar do tema, e por eso vos decía a vosa moción de antes. Hai moita tendencia en académico a levar líneas super blandas, super light, rollo... eso, que lo acabas de decir. Esta casa imporía pena de morte. No, pero consideramos que a pena de morte vai ser a pena de morte laboral. En académico, eso... Pareme, se o suizo sei o que cae. Me pena. Vale, pues, por exemplo, poñemos unha moción.
esta casa torturaría sospechosos de terrorismo para obter información, ¿no? Entón, existen moitas posibles solucións a este problema, ¿vale? Unha sería unha moi blanda, que sería só vamos a torturar a xente en casos moi extremos, toda a población dun xurado, na presencia dun médico, e só usando métodos de tortura lixeiros. Vale. Logo estaría unha liña moderada, que sería en casos nos que se considere estrictamente preciso, con aprobación do goberno, usando métodos algo máis duros e non se consigue información. E logo sería a liña dura, que sería o que faga falta para conseguir a información que queremos e ante calqueira que poda parecer sospeitosa. Vale. Por que en vez de deberían usar casi sempre liñas moderadas ou liñas duras? Por varias cousas. Primeiro, dan mellores debates, porque vai ser debates nos que haya unhas posicións moito máis extremas, vai haber máis contraste, vai haber máis choque, polo tanto, o debate en sí mismo como conxunto vai ser moito mellor se temos este campo de xogo que solamente temos este. Claro. Por outro lado, pode pasar moitas veces que a liña moi blanda non solucione o problema. Porque se aquí o problema que temos é que queremos deter ataques terroristas que actualmente se realizan porque son inminentes, a capacidade operativa que teñen os terroristas é moi grande para actuar en calquera momento, en calquera lugar, nos estamos tamén en moita velocidade para obter esa información. E se temos que esperar a que un xurado nos conceda esa información, etcétera, etcétera, nos conceda esa aprobación, cando conseguimos por fin a información, dándolle cunha pluma nos pés, porque se podemos usar métodos de tortura xeiros, a caída xa tentou 3 veces. Vale. Entón, sempre liñas moderadas ou liñas duras. Vale, non teñades medo de, como antes, decir que imos matar a xente que comete actos de corrupción. Porque, por un lado, vai dar moitos mellores debates que decir morte laboral, porque entonces o encontro vai decir, sí, pero que a morte laboral moitas veces xa levan, porque ou por un lado o partido expulsa, ou por outro lado os votan menos, etcétera, etcétera, entonces a túa medida que estás poniendo non ten sentido porque non soluciona os problemas que nos estamos pensando. Vale, entendemos isto? Pois antes, recordar, primeiro, identificar en cada moción cal é o problema, cal vai ser a súa solución, que asegurades do que a vosa solución sexa viable e solucione realmente o problema. Veña, outra vez, 5 o 10 minutos, e contamos. A primeira. Esta casa pagaría os pobres para que non tivesen fillos. ¿Algún voluntario? Vale. Esta casa pagaría os pobres para que non tivesen fillos. Pobres entendendo como aquela parte da poboación que pola súa situación económica non pode manter dignamente o fillo, ou consideraríamos que non pode manterlo dignamente. E para o cal propoñeríamos que na súa declaración da renda anual, se non están nesas condicións que o Estado considera que non poden facer este mantemento, se daría unha bonificación dunha cantidade de X que aprobaría esta casa para como medida beneficiosa por cada ano no cal non teña ningún fillo un menor a seu cargo. Vale. Entón, cal sería o problema que vos identificades de todos? Que esta parte da poboación non está en condicións de darlle unha vida digna ou de permitirlles un desenvolvemento xusto e digno a estos menores. Vale, entón só tens que responder. É necesario? Existe un problema polo cal que leva a cabo esta... Sí. Vale. É viable? Sí. Vale. Soluciona o problema? Sí. O feito de que ti lle pagues aos pobres X cantidad vai facer que deixen de ter fillos? Sí. Sí, porque les pagaremos muchísimo más. Esta medida económica vai permitir que con ese desenvolvemento que van a ir adquirindo no futuro sí podan dar unha vida digna, además de que precisamente non van considerar que non van querer non darlle esa vida digna a unha posible descendencia. Vale, pois ese sería o punto no que máis terías que argumentar e terías que pagar. Vale, alguén ten algo diferente do que dixera o Fico? Nosotros el problema lo interpretamos como otro, que es el problema de la sobrepoblación. Y pagaríamos a los pobres, entendemos como se les daría una interesante cantidad de dinero para que se sometiesen a castración química. Aquí hay acuerdo.
efectivamente solucionaría o problema, non cabe a menor duda, plantearse outro tipo de dilemas morales. Alguén ten algo diferente? Algo máis, aparte deses dos problemas que identificaron?